O Concello de Sanxenxo xa está de festas. Esta mañá o alcalde deu o chupinazo de saída ás súas festas patronais. Tras este acto, a música xa comezou a inundar as rúas de Sanxenxo. Pois estamos de festa, como podedes ver, e aí na plaza de Pascual Veiga estamos xa con Xeneración Perdida, un grupo con rapaces de Sanxenxo que están dando moita festa e moita diversión para que empecemos con moitísimas ganas. As festas comezan este mércores, pero non rematan ata o día 5. Serán preto de 2 semanas de música, cultura e numerosas actividades e eventos. Pois intentamos eso, que desde Sanxenxo a Santa Rosalía sempre teñamos algo que facer en Sanxenxo, dedicado a todos os sectores, a todas as idades, a todos os gustos, non? Que a xente que se achegue, veciños e visitantes, disfruten de Sanxenxo, disfruten da nosa xente, disfruten das nosas festas, que é a nosa tradición e cultura. Dende o primeiro momento no que comezou as festas, numerosas persoas se achegaron a gozar do grupo Xeración Perdida. Bueno, está empezando bien, ¿no? Tiene buen ritmillo los chavales, bien, está muy bien. A me parece bien. Es divertido y encima el día está nublado y nos entretenemos. A mí me gusta. Me gusta, pero la gente no se anima a bailar. A mí me gusta bailar y nadie se anima. Muy bien, la verdad. Por lo menos alegra algo la calle y muy bien. Ben, moi ben, a mí gusta moito a música, así que estupendo. Os visitantes e veciños prepáranse para gozar dos diferentes eventos. Cada un xa ten as súas preferencias. Sí, el tributo hoy a Sabina. Sí, bien, bien, está bien, sí, muy bien. Y mucho ambiente. Recuperar también un poco la tradición de la sardinada y los conciertos en la Plaza do Mar. Me parece muy bien, está muy bien. Lo que más me gusta es la milla urbana, que es el día domingo a las 12 de la mañana, porque corrí yo de chavalillo, está bueno, y de veterano, y claro, se me priva mucho. Pues hombre, la Feria de la Cebolla está muy bien, puedes incluso comprar cosas, la Feria de Artesanía también, las orquestas a la noche y yo sobre todo el ambiente, que es un ambiente pues muy bueno. Esto, por ejemplo, está muy bien. Veciños e turistas gozaron do primeiro día das festas, que se complementou coas actuacións da Asociación Cultural A Viñadoira e coa actuación de Benditos Malditos e Carlos García Boente, como tributo a Sabina. Por diante quedarán 12 días máis de festa, que inclúen a sardiñada do Día do Turista, a Feira da Cebola, orquestras e os actos en honra de Santa Rosalía e a Virxe do Carme, entre outros.